Benvidos a Todo Mal, o programa que parece unha exposición do Temu Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo cara para arriba. Pois tu tarados un orme falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. O Temu que é? Unha... O Temu é... Como isto que hai de humor. O emo é o Temu, é de tecnología. Non, o Temu é... Como te explico? É como o Shein, pero de obxectos. Unha páxina, eu creo que é chinesa, que como un gran bazar que che manda todo cousas así trapalladas, super barata, sabes? E ten un montón de cousas. Ten moita cousa e toda unha porquería? Sí. É un deportivo. No, pero... Pero que creo que este Paco está un pouco desorientado, como a nós. Aí está, mallao. Pero unha exposición do tempo, sabes canta van facer? Cando? No ano 2050. Por qué? E van poñer, mirade que porquería compraba a xente. Vai a mía, porque isto vai a acabar. Sí. E dentro de 10 anos a xente vai dicir, esta é unha mierda. Sabes como se leva a mi monte? Unha mini aspiradora. Que non aspira, porque é a cousa boa que ten, o sea, as cousas baratas, así estas que compras por internet, ten unha cousa moi bonita que mercas e faiche moita ilusión mercala, porque diste, ai, mira o que conseguín por un precio tan barato, pero depois non funciona, para o que ten que funcionar. Ou son obxectos moi raros, e isto que é? Pois é un suxeito Cuba Libres. E diste, é iso ou é para cambiar os pañales ao bebé? Non sei! Entón, tens que buscar o sentido, é moi bonito. Pero que me fixo moita gracia que era unha mini aspiradora. Ah, era unha historia real? Claro, era unha mini aspiradora. Pensei que era un exemplo de broma. Era así, era unha aspiradora así. Pensei que estaba poñendo un exemplo de coña. Quen pode querer unha mini aspiradora? Canto máis aspires, mellor. E o máis gracioso é que poñían unha tira así de polvo blanco e pasaban a mini aspiradora. Para iso non creo que se compre, Eu, para ese xusto, xa conozco que é a mofaga. Necesito que aspire outra cosa. Gratis, completamente gratis. Non, gratis non ni sale. Bueno, quero que quede constancia dunha cousa, que é que estamos grabando o podcast o día de Nadal. 25 de decembro, aquí estamos, grabando nuestro querido podcast. Non sería Temos, especial. este home ten o cabrito aquí, aínda. Aquí. Non comín cabrito. Que comestes? Vitela. Vitela. Sí. Vitela ven sendo? Ternera. Ah. Porque dame pena comer cabrito. Ti todo o animal que sea máis grande que ti, non? Sí. Podemos dicir que a tua dieta é animales máis grandes que a min. Eu Os sou pequenos... vegetariano de bebés. Non, eu non como ningún animal que teña, o sea, eu non como nada que teña ollos, ti non comes nada que sea máis pequenos que a ti. Sí. Por exemplo, foca, pa'lante, bebé foca. Aí me planto. Unha foca non é máis grande que a ti, carallo. Pero eu tampouco unha jaliña, máis como jaliña. Estou dicindo que non como un bebé. É un bebé... Ai, bueno, só o concepto de idade, Claro, non de tamaño. Que Bueno, estaba miña nai dicindo que era... Aquí non sei como son estos dos terneros. Bueno, dos cabritos, que o cabrito era ainda moi pequeno, e me irán chupando un osiño así, dicindo, ainda podía ser lechal, ainda podía ser máis pequeno que estaba jugoso, Dios! Entón, pouco comen fetos xa, directamente. Sacar o cabrito da cabra e xa, ahora! Así é en mi casa. Que barbaridade, Dios mío. Bueno, pues que nada. este é o especial Nadal, que nos Especial dixeste. Nadal de Todo Mal. Especial Nadal, hoxes, Especial Nadal de todo... Volvo a dicir ben, benvidos ao especial Nadal de Todo Mal. Especial Nadal de todo mal. Toma dos! Ai, toma dos. Sí, porque fixemos un especial Nadal hai 3 ou 4 días, estivemos unha hora aquí grabando, e cando nos demos conta fomos a ver o que graváramos, gravárase fatal o sonido, todo hai que dicilo. Sí, moi mal que dixamos, podemos subilo así porque podría parecer gracioso, pero era incluso incómodo. Si fose un pouquinho menos incómodo o que viña sendo o carraspeo este que tiña... É que era como sonabas ti moi aguda e desagradable. O sea, ti estabas normal, pero eu sonaba un pouco peor. Sí, a verdade é que se ti sonaba máis raro, eu pasaba un pouco, pero... Entonces, bueno, que... Iso,
Que sentimos moito que gravamos menos, pero ainda por de que gravamos menos, temos mala sorte. pasan as mierdas destas. Pero bueno, non hai que ser como da televisión, non hai que andar falando seguido do atrás. Non hai, houve problemas, hai que gravar do, veña, a funcionar. E agora gravamos outro, e divertidísimo tamén, e nós encantados, canto máis gravamos, e non mellor. É verdade. Non pasamos ben. Espero que está a miña familia a berrar, porque como xa é Nadal, claro, están aí a berrar na casa. Está túa nai xogando co patinete, túa tía co hula hoop, isto é Papá Noel. Porque xa se sabe que en Nadal a xente discute máis que nunca. Por supuesto. Berra moitísimo máis que o resto do ano, que é unha cousa que a mí me está sorprendidísima. Que outro día escoitei, fui á casa de miña prima e escoitei a berrar xa desde a rúa. O sea, como é posible? Xa está, ainda non abrirá a porta da súa casa e xa escoitei a berrar, como é posible? Non sei, misterios da vida. Bueno, eu vou, se me permites, vou beber un pouco de kombucha. É kombucha, Sí. É porque é digestiva. É porque non se pode decir que se bebe alcohol nos medios audiovisuais. Non é verdad. É kombucha, o que pasa que a mí gustame meter as bebidas non alcohólicas, gustame metelas en vasos de bebidas alcohólicas porque me dá sensación. Sensación de vivir, xa. Dame sensación, hai que ser idiota. Unha cousa. Que? Ai. Estuveste me vendo na tele? Podemos facer unha sección de falar de min antes de empezar co especial Nadal Vamos a de ver, Normal? este podcast é unha sección falando de ti, así mesmo, só falas de ti todo o tempo. Bueno, pero podemos facelo máis intensamente. Sí, saliches no prime time de la televisión de Galicia. Se aí, que no atrápame se podes con pili pam pim, pode ser. Pode ser, e pode ser que hubieran a mellor 12 personas. Pero esas 12 personas seguro que vengo todo mal. Non creo. Bueno, pois sí, gustouche a miña... Sí, gustoume ver como fallaba as preguntas ridículas, como se chama o animal dos trineos de Papá Noel? O ciervo. A verdade é que... Sí, a verdade. É que nunca vi un reno na miña vida, porque teño que saber que é un reno. Ah, das cousas que non biches, non sabes o nombre. Non. Por eso lle sei o nome a todos os homes da parroquia, porque ese sí que os vin, pero aos animais non os vin a todos. Por exemplo, escrúpulos, non lle sabes o nombre porque nunca os biches. Nunca os vin, claro. Claro. Bueno, Claro. Bueno, pois nada, ti queres dicir algo? Sí. Que? Quero comentar unha cousa. Como podedes observar, Que? Que sodes observadores, porque Sí. todo mal, a xente que escoita todo mal, é xente observadora, Superobservadora. intelixente, Sí. divertida, Sí. pajadora. Bien. Esperemos. Carlita Núñez vai con un xersei natalicio, que lle chaman agora os Sí. da Raja. Navideño, pois que non temos FP2. Eu trouxe un xersei gris porque a miña vida é gris. E ela trouxe un xersei natalicio. Bien, fantástico, hasta aí a tope. Sí, hasta aí. Pasa unha cousa cos xerseis navideños. Que? Estades indo a traballar en xersei navideño. Sí. A min pareceme estupendo. Hai que levar alegría, hai que levar estas fechas sinaladas para todo o mundo, e aí ides a traballar con o vosso xersei natalicio, e eu, chapó. Pareceme moi ben, e dades un ambientillo, e son unhas risas, cada cual é máis feo que o anterior, pois é innegable. Sí. Bien, Esa que parte pasa? da gracia. O que non podedes é ir a traballar con xersei natalicio como este, jorro de Papá Noel, e despois cabrearvos a muerte. Porque o outro día estaba no traballo e había un con xersei natalicio. O sea, me cago en Dios, isto non pode ser, porque me cago en Cristo, sempre me cae a min, porque non sei que... A escena era patética. Patética e ridícula, quer dizer, hai que comportarse según o teu outfit. Eu, por exemplo, vou de gris, podo comportarme de forma gris. Ora, non podes ir con xersei natalicio que pon Merry Christmas, jorro de Papá Noel, e pois estar, me cago hasta en Dios, todo teño que facer eu. Hai que levar o comportamento, ten que ir acorde á vestimenta. Completamente. Foi o que nos enseñaron as Spice Girls. Sí, totalmente. Quero dicir, a Spice deportista, facía de deporte. Claro. Lógica pura e dura. Pura e dura. A Spice pija non facía nada. Lógica pura. Claro, claro. Que aprendimos das Spice Girls? Eso. Referentes de la vida. Eso é que a moda dos 90 envexeceu fatal. Porque agora veño as Spice Girls e digo, ai, Dios mío, como iban vestidas, por favor. Ai. Bueno, pois bueno, como estás nunha época de Nadal, unha época moi bonita de paz e amor, que che parece se mandamos unhas mensaxes navideñas para todos os nosos chicoritas? Venga, mensaxes navideñas. Mensaxes navideñas. Para el mundo, vale? Porque, por exemplo, empezo eu, parece ben? Mas, por sempre faz o que queres, para que preguntas? Dalle para A diante. ver, vamos a ver. Eu pregunto. Son preguntas
retrógradas, como meu cuñado. Entonces son así, preguntas retrógradas. Eu pregunto, pero non espero contestación. Os retrógrados fan o mismo. Vale, doullo. Venga, adelante, Carla Núñez vai dar unha mensaxe natalicia. Vou dar a miña primeira mensaxe natalicia do día de hoxe, porque teño varias. Ai, por riba vai ser largo isto, non? Moi ben. Non sei se te enteraches, onte falou o rei, o día de noite boa. O rei. O rei aburrido. O rei aburrido. O rei aburrido, o rei malo. En vez do rei mago, o rei malo. Porque moi ben. para min o rei bo é o que marchou, que era o que nos daba chistes. Este non dá nada. A mí a xente así sencilla tamén dá chistes. Na, a mí non. Pasa que damos máis traballo aos candados aos chistes. Por cuenta que me lo dian feito. Está moi parado, está moi parado. Bueno, ten a Telecinco moi parada. Mira o outro, o rei vello, mira que contenido lle está dando a Telecinco, que está Bárbara Rey ali todos os días. Bueno, é igual, coita, que non me estás escoitando. Falou o rei, e houve moita polémica, porque houve xente que non lle gustou o discurso do rei. Eu, para min, díxome moito dos anos, porque eu escoitaba bla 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 bla. Eu, o día de noite boa, desconecto e todo o mundo que fala, escoito bla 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 bla. Bueno. Todo o resto do ano escoitas bli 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 bli. Non, escoito bli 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 bla bla bli bla bla. Bueno, máis sílabas. Queria che dicir, entón, xa vamos facer uns discursos de Nadal, a ver se lle gustan máis á xente. Ah, Vale. vamos á competencia do rei. Vamos á competencia do rei. Eu creo que, porque o meu primeiro discurso creo que lle vai gustar máis a algunha xente. Porque, claro, o Nadal, como che dicía, o Nadal é unha época de amor, de paz, de solidaridade. Entonces, vamos a aproveitar para mandar estas mensaxes de Nadal. Primeiro de todo, contexto. Eu teño un dálmata. Hasta aí todo correcto. Que todo o mundo me di, ai, pero non se pareceu da película. Home, non, claro. Os cans da película 101 dálmata deben de pesar, canto? 15 kilos cada can. Por aí, 15 kilos. O meu can é un cansazo de 40 kilasos. 40! Pesados, por estas propias manos. Que tuve que collelo e poñelo na báscula. 40 kilos pesaba o meu can. E subiendo. É como o percebe. Cada kilo, cada ano, sube o kilo. Entón, o meu can, claro que non é como os cans do 101 dálmatas, porque o meu can, se lle pôr diante aos dálmatas de 101 dálmatas, se los papa aos 101, solo no almorzo. Despois, en tens que botar de comer e de cear. Porque o meu can fai 3 comidas, non é desto de os cans comen unha vez ao día, caen. O meu come 3, teño comido menos veces que el, xa te digo. É de cantidad, sin duda. O Cruella de Vil quería matar os cans para facer un abrigo. Sí. Se hai que facer un abrigo ao teu can, hai que meterlle un gato, unha galiña, ten que ir buscando máis animal. Digo, non mates un burro, non chegará da tela. Non, co meu can faz un paracaídas, que é unha especial, joder. Para que me entendas, os cans de 101 dálmatas son como as modelos do desfile de Victoria's Secret e o meu can parece que vai desfilar á feira do Capón de Vilalba. Ten un peitazo así, parece, bueno, tal cual un capón, vamos. O meu can ten máis peito que todos os tentadores de la Isla de las Tentaciones xuntos. E sin crossfit. E sin operación de mamas. Entonces, creo que te está facendo unha idea, non? Sí. Entonces, tendo en conta todos estes datos, esta información, quero mandar a miña primeira mensaxe de Nadal a todos esos fabricantes de roupa para cans. Por qué? Porque eu vou mirar roupa para cans para comprarlle ao meu dálmata de 40 kilasos e só hai tallas XS, S, M. Que sodes? O Bershka dos cans? Ou que carallo pasa? É verdade, non hai talla XXL. Sabes, moito body positive, moito todos os cuerpos son ok, a tope e geniales. Todos os cuerpos son ok a tope. Son todos os cuerpos guai, todos os cuerpos molan. E o meu can acomplejado perdido. Oxe, ten un complejo. Está acomplejado perdido. Pobre home. Ten un trauma que non se lambe. Non sei que se lambe, sí, un huevo, máis sempre que pode. Non lle dá moito xa a chicha. Que quero dicir con todo isto? Que quero pedir, con respeto e moita educación, que me fagades me cago en Dios roupa para cans de talla grande. Creo que o estou pedindo ben.
abrídeme unha desas tiendas que poñen tallas desde la 42 hasta la 84, para cans, joder. Que che dicir, tampouco estou pedindo aquí 1.000.000 de euros. Que me toque Euromillones ou que me toque David Beckham unha teta. Non estou pedindo eu aquí loucuras. Non, estou pedindo que a roupa para cans teña máis tela. Claro. Que estou collendo para o meu can roupa de mi niño de 12 anos, joder. Estou indo ali ao... Non sabes nin como se chama o Kids Class. O Kids Class. Yeah. Estou indo ao Kids Class. O Kids Class este. O Crash Bandicoot. O Crash Bandicoot este a talla de niños para comprarlle roupa para o meu can. E claro, eu despois vou polo parque paseando o meu can. E dixolle, Leo, ven para cá. E ven un rapaz de 12 anos, ten a mesma camiseta que o meu can e levo para casa. Eu para que quero un rapaz de 12 anos na miña casa? Se non me como pienso. Que lle botou de comer un rapaz de 12 anos? Mucho como pienso a primeira semana. Verás só que teña fame como un lambe no pienso. Para que me cago en Dios, quero un rapaz de 12 anos na miña casa. Entonces, esto é un problema internacional que la ONU, la OTAN e la DGT deberían de estar un poquito pendientes deste tema. Entonces, eso quero pedir, por favor, poñédemelle roupa grande para os cans. Moi bon mensaxe navideño. Eu creo que facía falta. Hai que facer. Por que o rei non falou desto na súa mensaxe de Nadal? Sabes por que creo que non fan roupa grande para os cans? Por que? Porque lle chaman lona das fresas. Que é o que lle fai falta ao teu can. Dixeches unha cousa moi sabia no teu discurso. Sí. Dixeches, pa que carallo quero eu un rapaz de 12 anos na casa? Que é o que se preguntan todos os padres. Bueno, pois ti queres dar algunha mensaxe de Nadal despois desta? Venga, pero... Quedei aí consternado, xa que non hai roupa... Que claro, non teño... Non controlas este tema, non hai roupa. O sea, será, non hai. Será que os cans grandes xa teñen unha capa de grasa tan imponente que non lle fai falta roupa? Pero vamos a ver, aos pequenos tamén, joder. Pero por que hai esta discriminación? O sea, que aos pequenos tampouco lle fai falta. A meu creo que non. Eu pensei que ao mellor... Hai uns cans que son pequenos, son uns caniches que teñen un pelo revirado que parece o teu. Eu pensei que os cans grandes, canto máis grande, menos frío, entón lle fai falta roupa. E que iba a andar Fernando Romay en pelotas pola calle. Moi boa mensaxe navideña. Grazas. Sí. Sempre aportando á sociedade, preocupándose por quen máis o necesitan. Os cans que teñen un dono que lle dá tanto de comer que están gordos e non lle colle a roupa. Eu creo que é importante. É importante ese can mimoso, que está na cociña de ferro sudando, que é onde vive o teu can normalmente, non está sin roupa. Pobrecito, pobrecito. E non vou abrir un melón de que en caso de que non hai roupa, pero a roupa que hai hasta a talla M. Como se foran modelos bulímicas, os cans, hasta la M. De la XS a la M. Pero a XXS é máis barata que a M. Por qué? Porque ten menos tela. Estamos incentivando a bulimia dos cans. É verdad. Eu vin a cans meter as patas para comitar. É que non é bonito, non é bonito. Entendes? É moi discriminatorio, tío. Ti imagínate que na roupa de persona a XXS fora máis barata que a L. Canto pode valer? A ti non che chegaban os cartos que ganan no traballo? No. Si compro roupa? No. Te digo que non, carai. Porque se ti vas hablando o teu can e dirlle que prefieres que gaste 20 euros nun jersey ou nunha costilleta? El seguramente dija, o jersey, por favor. Onde vou sin un jersey de Navidad agora, en diciembre? Por favor. Por favor. Como me cabreo eu no traballo sin un jersey navideño? Di o meu can, como vou eu o resto do ano andando por aí sin facer a postal de Navidad ti máis eu co mismo jersey? Iso é o que di o meu can, ahora mismo. Que o que máis lle preocupa. Está, bueno, consternado co tema. Bueno, queres facer ti unha mensaxe de Nadal? Venga, vou meter unha mensaxe navideña. De paz, amor. De panza? De paz e amor. Como la ves? Eu sei que teño, pero ti como vai estar vendo? Hai unha cousa que sempre se di que malo é engordar en Navidad, porque engordas en Navidad. Hai unha cousa peor que descubrín este ano, que é o peor que hai é chegar gordo a Navidad. Porque sabes que che pasa? Que a mí, claro, eu xa me vi que non cheguei gordo a Navidad. E agora estou ali e digo, ahora está, xa me poñerei en enero. E isto está collendo uns tintes terroríficos. Non che pillo, gracias.
Non, porque hai moita verdade nesa mensaxe. E vanche dar, vanche colapsar as arterias e calquera día destes acabouse o podcast, que é o que me jode a mí. É verdade, o ano pasado controlábame máis, este ano é como en plan, ese turrón pa aquí, estou comendo este turrón del blando. Non me jode. Como se iba comendo así, daí comer unha peladilla sin darme cuenta. Como se fora comida. Que peladillas son canicas, está xocado. Pero xa me estás falando disso. A ti non che jode nesta época de Nadal que tes 75 platos para comer de primeiro solo, despois ainda che vai o segundo, o postre, ainda tens os entrantes, ainda lle picas algo no bar cando vas tomar o viño cos colegas antes de cear. E non che jode esta xente que lava a fruta para comer de postre. Que lava a fruta. Que lava a fruta para poñela ali de postre, que despois nunca se come, pero a intención é lavar a froita e picala para poñela de postre nos días de Nadal. Eu non vi fruta en Nadal en mi vida. Yo eso lo vi. Yo hoy vi a mi santa hermana lavar fresas. Que intención de comelas de postre. Que pasou? Que comemos galletas, comemos torrón, comemos tarta. É porque darme a frasas lavadas sin comer. Que foi que estábamos poñendo o lavabaixelas e foi como... Hostia, fresas ao final, ai, quedaron aí, ai, por lo que sea, polo carallo quedou a tarta de la abuela sin comer. Hostia, vamos a ser realistas, vamos a quitar, a desabrochar o cinturón, vamos a abrir o pantalón e vamos a contar con que non se vai comer fruta hasta mediados de febrero, joder, que con pouco de suerte o día dos enamorados comes unha fresa con chocolate querendo ser erótico festivo. Punto, se acabou. Vale, mete a mano no ollo e vou echar un cabezazo. Pois a parta porque é a mala. terceira vez que me aparece unha mala aquí. Tenemos que darlle unha amplitud á mesa. No, tens que darlle ti unha non amplitud aos brazos. Bueno, dalle. As fresas quedaron lavadas e sin tocar. Sí. Como eu todos os sábados. Vamos allá. Vamos a dar unha mensaxe navideña. Eu vou intentar facer como o rei, que me gusta o peripé este de... Nestas datas tan sinaladas, Pepe Reina y yo queremos Como Pepe dar... Reina? Di eso, rei. Di la reina y yo. Ah, eu pensei que se acordaba de Pepe Reina porque era así moi simpático. Sería o único que se acorde de Pepe Reina a estas alturas. No, que Pepe Reina pues, era o de camarero, camarero. Nunca viste Una de chipirones. Chipirones. Pepe Reina, eu pensei, juro que levaba o rei acordándose de Pepe Reina toda a vida. Espera unha cousa. Non será que, ahora que non sabemos nada de Pepe Reina, ao mellor o rei o comprou para que estarlle ali de camarero? Ostras. Non será iso? É para poder dicir, camarero, camarero. Camarero, que? E fai o rei a Pepe Reina bromas. Unha de pipas para el pájaro. Pájaro. Pipas para el pájaro. Bueno, eso, vamos a mandar algo mensaxe navideño. Vamos a ver. Non che volvo a interrumpir, tranquilo. No, sí, eso vai durar 5 minutos. Despois, sabes que vou fazer ao final de todo? Unhas promesas para o año nuevo. Promesas? A ver cantas cumples, como a de non interrumpir cada 3 segundos. Pero promesas, eu non prometo nada que non podo cumplir. Entón non prometas nada. Vamos a ver. É un tempo de Nadal de agasallos. De agasallarse uns aos outros. Sí, eso é correcto. Se Aí hai falastes ben. Ole, cada cousa que dixas ao caso vou beber un chupito. E decir ole para interrumpirme, non vai a ser que non se che ocurra nada para interrumpirme, entonces así xa tes esa base, ole! Eu vou... Xa non vou usar máis os conectores, porque non me fai falta conectar unha frase con outra, porque nunca podo decir máis de unha. Veña, dalle, Vamos a ver. non interrompo máis. É unha época de agasallos. Ahora, se hai nenos vendo isto, por favor, tapadelle os oídos, porque ao mellor hai confusión sobre quen ten que Hai regalar e quen non. spoilers. Hai quen ten que regalar e quen non. Papá Noel é un tío moi guai, e os Reis Magos son unha xente moi guai que lle trae regalos. Eso é verdade. Entonces, Papá Noel, ao mellor, non ten culpa, porque Papá Noel e os Reis Magos son unha maravilla esas personas, pero non teñen culpa de que ti, como ser humano, decidiras traer máis vida a este mundo. Eso. Ole! Estás entendendo? No, pero vou explicar. Eu sí. Papá Noel vai regalar aos nenos. E se Papá Noel lle estaba regalando aos padres, Papá Noel ahora só lle vai regalar aos nenos. Eu non teño de Papá Noel non ten culpa de que vos dera por foder na vosa muller sin condón. Son eu culpable deso? Podes No. volver a dicir eso con unhas palabras aptas para as redes sociales. Eu non teño culpa de que inseminaras a túa parienta.
As redes sociales e seminar non controlan. controlan. Son culpable eu. Entón, se eu te estaba regalando a ti todas as navidades, a ti e a tu santa esposa, que xa me trouxeche xente da fora que non era, e me callé, e regalei, porque son educado, e esa señora... No, Papá Noel. Papá Noel é educado, e esa señora bastante ten con aguantarte a ti, e mereces un regalo ainda mellor que o teu, porque te ten que aguantar. Ahora, que me creer vida de la nada, que me saques outros seres humanos con el truco de magia máis asqueroso del mundo, que é que me chamo ao parto. Porque de repente nada por aquí, sangrando. El truco de magia máis asqueroso que he visto en mi vida. Entonces, se ti decidiches rellenar a tua muller cun meniño que non che mandou ninguén e traer outra vida aquí a este mundo, ahora Papá Noel vai regalar esa nueva vida que é inocente, que non ten culpa de nada e que dá patatas nas canillas. Sí, sí. Entonces eu regalolle aí e el Santo Padre e la Santa Madre, sentindo moito, se queremos a cociña de madeira de 90 euros, non hai unhas botas para xogar a veteranos. Entendeus a miña mensaxe? Así que a partir de agora, o que teña fillos, que se compra as cousas. Papá Noel solo é por nenos. Quedou claro? Quedou claro. Eso sí, o meu regalo sí que eu quero, que non tuve fillos. Ola, claro está, pero... Claro, o rei, e máis eu, o que facemos son mensaxes xenéricas, pero ti creo que estás dedicándolle estas palabras a alguén en concreto. No! Que Juanjo, ni que Juanjo. Non é por teu irmán. Non, home, non, é en general, porque de verdad que isto é algo que me veñen dicindo aí a xente de, ostra, antes eu facía un regalo a mellor, porque esta xente que se vai vivir xunta, casa non se van a vivir, e faría un regalo para a casa, facías un regalo, ora teñen 3 rapaces, máis eles que son 2, máis que queren algo para a casa, e un control, que unha nómina, a miña nómina de febreiro, xa é para esa casa. Oye, si queremos el cochecito yeye, non hai a cafetera de bar para a casa, eso é así. É matemática pura e dura. Efectivamente, 2 por 2 son 4, e 2 por 4, 8, e 8, 16. Yo me eché un remiendo e yo me lo quité. Non me voy a sacar este tema máis do regalo porque Papá Noel estás pasando putas, ainda por riba gordo. E sabes o que come un reno? Yo me chimo gordo así, sin querer. Non dixeste un ti. É que estamos falando de Papá Noel. De Papá Noel, pero Papá Noel, o que é de Papá Noel? Os renos de Papá Noel que eles comen máis, porque vai indo vello e hai que dar de beber e toca estar 50 euros. Bueno, adelante. Siguiente tema. Vale. Desafogastes? Un pouco, sí. Porque te poña mala cara polo regalo. Non gusto, me cago en Dios. Dai. Igual por eso hoxe estamos grabando e non pasando o día ca familia. A familia que se elige. A cuñi chamo eu a Johnny Walker. A familia que se elige, Johnny Walker. Tócame a mí, xa é a miña hora de desafogar, quero dicir, de dar un mensaxe de Nadal. Sí, porque eu creo que o rei tamén usa un mensaxe de Nadal para desafogar, en plan, me cago en que Ahora, despois de dar un mensaxe de Nadal, vou dar un consello ao rei. É mellor que vaya, plan, 5 minutos él, 5 minutos Leticia, porque eu ahora mismo, se seguía falando, acababa a hostias con algo. Hai que desafogar e porque lle toca outro para tranquilizar. Vale. Pois eu tamén quero dar esta mensaxe de Nadal, que eu creo que é moi importante, porque hai un tema no mundo do que a xente non vos estades dando conta. Sobre todo ti. Eu non sei por onde vas, pero... Unha amenaza silenciosa que só as mentes máis privilexiadas do mundo nos damos conta, pero por eso estou eu aí, para abrirvos os ollos a todos e especialmente a ti. Creo que me vas pillando. No, aparte está falando rapidísimo e non te entendo. Vamos a ver. Hai xente... Ajá. Xente. Hai xente que está pagando un gimnasio para que os poñan a correr por fora. É que me parece que lle dá... Sí, que lle dá. Intríngulis. O sea, ti ponte... Sitúate. Ti vas a un gimnasio e dille, ¿cuánto es la cuota? 60 euros al mes. E tú le das los 60 euros al mes. E dille, moi bien, que fai que facer?
pues vai a correr usted por fora. E te dixe, logo 60 euros para que son? Para asfaltar a calle? Ai, no, pero vamos a calentar corriendo un poquito por fora. Home, hasta onde eu sei, as calles son gratis, correr é gratis, podía facer eso gratis. Donde están esos 60 euros? Que yo los vea. Invertidos en que? En que me dixas ponte a correr por fora? Hostia, para eso teño un mozo culturista, joder, que lle dijo, que fago, cariño? Pois podes ir a correr un pouco por fora, gratis, cariño. Para eso estudiastes o FP de Educación Física. É unha carreira, pero bueno. Pois o que sea. A ver, ten sentido algún. O sea, isto ten moita gravedade, porque quero dicir, un gimnasio é un recinto. Ti pagas por ir ao gimnasio, é un recinto pechado, con teito, con paredes, con chan, con... Bueno, quero dicir que non chuchou en riba, interesante. Entonces ti colles, págalo para iso, para estar nun interior, con maquinaria especializada. E collo tipo e diche, 60 euros, ir a correr, cal é a maquinaria, tus propias piernas. Estánme chovendo en riba, bueno, para presumir hai que sufrir. Bartolo con joder, hostia, non me jodas. O sea, eu estou pagando o gimnasio para non ir a correr por aí polo monte, que me entra o aire frío así nos pulmóns que se te congela, non sabes que cando ibas á gimnasia, cando eras chaval, na ESO, mandabanche correr ao redor do colegio e congelabanse os pulmóns, aí a primeira hora, que te poñían gimnasia a primeira hora. A min poñíanme sempre gimnasia a primeira hora de la mañana, congelabanse os pulmóns. A primeira hora de la tarde, dábame gana de vomitar por un corte de digestión, porque viña de comer. Pois isto é lo mismo. E vinche, pois vaite a correr por fora. Ah, tía! Tánseme congelando as arterias todas, joder. Si hecho unha cousa moi importante. Cal? E hecho, o gimnasio ten teito, paredes e chan. A verdade é que para correr o chan é bastante importante. Correr sin chan... Pero ti sabes por que che dixo? Porque eu estou vendo que hai gimnasios en polígonos industriales. Que, quero che dicir, non son polígonos en medio de unha casita del bosque, en medio de la montaña. Que dices, corres en medio de la naturaleza. No, no, no. Ti vas correr a un polígono industrial que ten escaleras para arriba, escaleras para abajo, porque... Escaleras no polígono. As aceras dos polígonos eu non sei que misterio lles dou por aí, que aireada lle dou na cabeza, que van así e de repente hai un escalón para baixo, e sigues andando e de repente un escalón para arriba. Eso pasa. E depois hai un burato, por que? Porque andan con maquinaria, andan con todo, hai buratos, torces un pé e pagaste 60 euros do gimnasio para romper un pé no medio dun polígono industrial, como se foras unha prostituta barata. A que putas vas ti que rompen os pés? Que? Entonces, a min explicádeme que sentido ten iso. É como ir a un restaurante e que che dixan, ai, sí, pero ten que traer usted o seu propio tupper e comer de porta para fora. Ah, me verás. E son 60 euros, pois non me parece a min. Non me parece a min interesante este rollo. Porque eu, se vou ao gimnasio, ademais, é para estar dentro. É para ducharme ca auga da ducha e forrar da casa, tamén. Pero, sobre todo, para estar dentro. Sabes isto que lle chaman macauto? Ese gimnasio auto, ao final é o mismo, non? Cóllela que che mandan facer, valo facer á casa. Claro. Eu me montado ao gimnasio, vou montar a ventanilla, e vou dirá, tipo, vaite para casa, faite abdominales, corre un pouco pola eira, e despois saca un trator de esterco, e con eso vas a estar fuerte. Gin auto. Gin auto. É un gin auto. Que basicamente é que che mandan un WhatsApp que tens que facer ese É que día. tal cual, a mí xa me dirás que é que non, eu, de verdade, isto estou no vendo eu moi a menudo, por desgracia. Aparte... É unha cousa que se está poñendo de moda, porque ademais eu agora mesmo estou traballando diante dun gimnasio de CrossFit, nun polígono industrial, que está fatal as aceras, por cierto. Hai moitísimos coches, e ves a xente que vai ao CrossFit ali a correr dun lado para outro, dun lado para... Dan unha lástima, unha pena, unha vergüenza. E dixo eu, mi má, acaban de escapar dun secuestro. Secuestraron-nos, están patas para que os quiero. Dixo, canto tempo levará esta xente secuestrada? 15 anos, polo menos, porque esa velocidade... non, é que van a CrossFit e poñenos a correr polo polígono ás voltas. Eu conozco un hijo de puta que foi eso. Quen? Un amigo meu que ten un chal de CrossFit e de gustar que dixes. para calentar para fora. Eu imagino esa xente que chega ca súa bolsa, ca súa toalla e tal, pousa as cousas e dille, ves de gimnasio, para fora, pónteme fora, mona. É unha cousa que non estou entendendo, é unha cousa que se está poñendo de moda, e así como me gusta a moda de los crop top, esta non me esta non me está gustando. Non é, tiro pola moda non o das todo, Non, só non, das aquelas que che gustan. Sí. Bueno, eu agora non sei se é mensaxe, esta é unha observación. Unha observación. Unha observación.
A ver, cousas que Molaba pasan que, no daba. molaba que o rei dera observacións tamén. Que dixera, por cierto, estou vendo que andades moi gilipollas correndo por fora do genal. Meterme esa xente para dentro. Ese era un rei que non cortaba a Pero ver. con collóns, que se meten nas cousas importantes. Claro. Pero non lle botamos collóns á vida. No, porque veñiños do crossfit tan fuertes hasta que panchou as hostias. En vez de ser os desocupas son onde vive o rei? Que pareces Moncloa. Moncloa non é, non. A ver, o rei onde vai vivir? Se é un rei, onde viven as princesas? No castillo. Nei Lampaliz. No castillo de San Antón, nun palacio. Ai, Ai! é verdad. Un palacio. Non querías ti de pequena ter un palacio? Eu non carallo. E ao final acabaste nunha eu, cousa. eu collí moito trauma que viene aí e digue canta máis casa tens máis que limpar. Eu para que vas a un puto palacio. É verdad, eu xo cristales digo, Dios mío, que os terá que limpiar, se me dá ansiedade. Canto Cristo sol vai aí, mi mamá. Bueno, Pois a miña observación é a seguinte. Estuve fijando moi duramente, arduo trabajo de investigación. Díxome Gloria Serra, descansa un pouco, hombre. É a que leva as investigacións sí, neste país. neste país. Hai dúas Galicias. Hai un tipo de persona que ten as luces de Nadal todas igualitas, e todas ben postiñas, e todas do mesmo color. Ti si tes unhas luces de Nadal todas doradas, ou todas blancas, que non hai moita máis combinación, ou todas doradas ou todas blancas, todas do mesmo postiñas, así ben postiñas, colocadiñas con gusto, ca súa armonía, ca súa non me está salindo as palabras, bueno, non pasa nada, que ca súa rectitud, ca súas formas ben postiñas, probablemente ti seas adinerado. Ah, E sea unha persona de dinero. de bien. Por exemplo, Isabelita Preller pon as luces todas, pois un ano todas blancas, outro ano todas doradas. Entón ti pasa se hai un chalé que ten todas doraditas así ben postiñas, E todos, tamén é importante un pouco todo do mesmo tamaño, non? Que son así como moi pequeniñas, moi pequeniñas, moi tal, suelen caer así, todo Sí. moi tal. Aí probablemente haxa money. ferro, haxa capital. Depois, Posiblemente sea un encargado dunha fábrica. ou o dono incluso. Ou non. Que as fábricas ten dono, é que a veces parece que non. É que como non andan polos pasillos, Ou non velos. un esquénsese. Claro. Pero bueno. Como andan polos pasillos da BMW de Madrid. Pues, Claro, diste a será o dueño da BMW, non? No. E despois, hai outro tipo de personas, en las que me incluyo, que temos as luces de Nadal de máis colores que as de que parece que se elige un payaso daltónico. Sabes, que hai luces de Nadal de todo. Non irá polo que temos nós aquí. Non, para nada. Que tes un lucerío verde, outro azul, outro vermello, suelen tirar por esas cores. E aparte, non é un vermello, como se diese, color pastel. Non, é un color vermello que te ceja, que parece que non vas a ser bombillas dos semáforos, efectivamente. Son esas mismas. E aí todo posto daquela como lle cadra, vai, ao mellor tes a barandilla do balcón así, e só hai luz hasta aquí, porque non se chegaba hasta máis. Estás de Ilbouna so vento e tal. Aí, probablemente, haxe máis felicidade, pero menos cartos. Pode ser, pode ser. Entón, a Galicia divídese en dous tipos de lucerío. O lucerío precioso, bonito, armónico e o divertido. Por exemplo, na casa do lucerío armónico, bonito, de las luces blancas, ao acabar de comer, van dormir a siesta. No das luces de colores, ao acabar de comer, a ver se unha botella de JB. Son pequenos detalles. Que están ben os dous. Claro. Pero bueno, son distintos. Sí, efectivamente, por exemplo, nas luces armónicas e bonitas e suaves, pues son suaves. Son suaves, Por exemplo, ai, dache ganas de falar así. sí, verdad. Diste, ai, dache ganas de dar os buenos días. Que eu nunca dou os buenos días, e vou a esas casas e digo, ai, bos días. Ti chegas aquí a unha casa como a que temos nós con esta iluminación e dimos, epa, buenas noches. Como huele a cerdo. Sí, pode ser. Porque, por exemplo, esas luces non fan plas, non, é un tintineo. Teñen, é como van ao ritmo de la música. Ta, cha. Estas
Esto va al ritmo, Bla, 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 bla. al ritmo del combo dominicano. Claro, parece que é como intentando darlle a alguén un ataque epiléptico. E as outras é como crear un ambiente de magia. O outro é como o sonido dun violín e este é como o sonido do panorama. Sí. Pouco violín na panorama, o mellor Lito, tens que mirar eso. E nada, esa é a miña disertación sobre as luces de Nadal. Canto máis homogéneas, menos diversión. Pero máis capital. Bueno, un capital tampouco te fai feliz. Pero iso sabes por que pasa? Porque pasa tamén que as árbores de Nadal, que esa xente que ten as luces así todas homogéneas, é da mesma cor e do mesmo tono de color, que hai distintos dourados e distintos blancos, que non lo sabes. Que me dices? Blanco roto, blanco marfil. Hai moitas gamas de blancos e de dourados, pero cando todos teñen e coinciden na mesma gama, eso suele ser a mesma persoa que ten un árbore de Nadal que ten toda a árbore que a decoración da mesma cor. Todo vermello, todo dourado, todo branco, todo azul, todo igual. É porque é o ano que ven, é outra vez todo igual, pero dunha cor distinta. Ostras! Por qué? Porque aí hai capital para poder comprar cada bolita que vale 5 euros. Cada puta bola. E compre 15 de cada ano dun cor distinto e vai cambiando. Porque ai, o ano pasado xa o tuve en dourado. Ai, o ano pasado tal. Este ano lévanse violetas. Dinche, este ano lévanse. Hai moda no color do árbore de Navidad. Pero por favor. Pero onde estamos? É que xa o dixen máis dunha vez, nos está comiendo la meseta. Nos está comiendo la meseta. Temos que asociarnos máis con Portugal. Esto está nos comendo todo. Entonces, iso é o que pasa. Sabes que color... Despois, está o que distintos que teñen as luces así de todos os colores son os que teñen as árboles que teñen unha bola roja, unha bola verde, de repente un ciervo ali colgado, unha botella de champán, o sea, cousas así moi aleatorias. Na miña casa un ano puxo de moda colgar mazáns. Non me digas. Había mazán, sí, é un verdad. adorno de mazán. Houve unha época que estuve de moda. E hai un montón de mazán, temos na casa unha caixa de mazás para colgar no árbol, que despois miña nai, e eu, toma mierda, e pintonas de dorado, peor ainda. Manzanas douradas, era que lle ocurre. Moi dos 90s. Sí. Pero Sabes? quedaron, por qué? Porque nas casas humildes como as nosas, vanse jardando, e de cada ano vas poñéndolle ao árbol as cousas que tiñas de antes e as novas que vas tendo, hasta Claro. que non se vexa nada do E verde. vas comprando pouquinho a pouco, a mellor compras, hai unhas bolas así de bolas de color rojo e veñen 50. Eu compro a de 5. Porque xa tes tanto. E coincide unha bola dos anos 80 destes que caen e salen cristales que te podías cortar e matarte, con unha das bolas ahora modernas todo de plástico. Depois ao mellor ten esta cousa que lle puñas así ao árbol ao redor que ahora xa non se ve. Hai as boas, que son como boas de Como a vedette. boa de vedette, pero que picaba a muerte. Que se norma do bar, anduvera con eso, tiña o cuello rojo seguido. E ali te puñías ti a Salíalle dermatitis. que te puñías ti a xogar con eso, a enganchalo no cuello, e non morremos aforcados todos De milagro. de milagro. E tamén se lle puñías por eso e de todo o que ten. Esas son as casas. Por exemplo, nas casas boas, esas que distintas luces tal, cada ano levas unha cor. Sí. Sabes que cor se Pois leva, hai moda. sabes que cor se leva na miña casa? Todas. Todas, ponlle cousas ras. Nós non despois adornamos o árbol, nós collemos a caixa soda e facemos, ¡ah, vai! Bueno, eu teño que dicir que este árbol que temos aquí, jardo todos os anos, así como está todo decorado, meto na caixa, e ao ano seguinte quito e poño. Bueno, E claro, xa está, ten tantas cousas en riba que xa estás pelexado. E hai xente que di, hai que comprar outro árbol que é moi bella que mira que xa estás pelexado. Non, que pasa que lle puxaches tantas cousas que o plástico xa cae, joder. eu dixenlle a miña nai, mamá, o árbol de Nadal está allí caendo a folla, hai que comprar outro. É de folla caduca, deixa estar. Pois, moi ben a reflexión. Estou de acordo contigo. Mira como se nota que é Nadal que estamos de acordo nas cousas. Choca aí! Tampouco flipes. Bueno. Vale. Ora vou falar de outro tema que me estou dando conta que isto crea moita crispación. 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 Guau. Como o choco crispis. Vale. Ese é como decir, remunerado, como o Renault Clio. Con que teña unha sílaba igual. E hai un tema que está causando moita crispación nestas fermosas datas de Nadal, que é só empezar sempre o problema cunha pregunta moi curta, moi simple, pero moi perigosa. A pregunta é:
Onde imos cear? Aí daño. Aí, porque cando... Esta pregunta só debe se dar cando tes parella. A xente solteira... Pois se non que te pon no espello, onde imos cenar, guapetón. Ti cando estás solteiro, un dos múltiples beneficios que tes é que non discutes con ninguén. Múltiples beneficios. Hai múltiples beneficios. Múltiples. Un deles, é un que hai que ter en moita consideración, é que non discutes con ninguén. Eu acho que é innegable. Consideración, como el consorcio. Vamos xogar a teu xogo. Entonces, ti tes a tua parella e dixe, bueno, por certo, onde imos cear? En noite boa ou en fin de ano, onde imos cear? Espera, por que cando se fai esa pregunta hai un que quere preguntar e hai un que quere escapar da pregunta? Unha vez máis, é unha pregunta retrógrada. Sí. É unha pregunta moi retrógrada, porque diste, quero que contestes o que eu quero. Claro. É o que teñen estas preguntas. Quero que contestes o que eu quero. Por supuesto, non che vou dicir que é o que eu quero. Claro. Porque xa ten que darse, por supuesto, un clásico en las relaciones pasivo-agresivas. Que todos conoceremos, que en alguna ocasión, ainda que sea de oídas, conocímolas. Entonces, onde imos cenar? Dios, isto sí que é un follón, Porque empezan, é que imos en noite boa á casa de meus pais, e despois en noite bella a dos meus, e despois o día de Navidad vamos á casa dos primos, e despois non sei que... Dios! A túa casa... Unha pregunta que me fago é... A casa desta xente só ten porta para salir, nunca para entrar. Por que non fan nunca a cena na súa propia casa? En plan, oye, facémola na nosa casa e invitamos aos nosos pais e aos teus. Non, sempre hai que discutir de a donde vamos. E dices, hostia, e logo a tua casa que ten? Non tedes fogón. E claro, hai xente que xa non compra ningún butano, joder. Eu conozco parellas que van tanto a comer aos dos pais que cando fan a casa pasan de facer cociña. Teñen cuarto de baño, habitación, sala e cociña din, E di, ponme mellor un gimnasio e depois vou correr a horta. Pero din, home, ponme unha nevera para ir metendo os tapers, pero ao principio fogón. Non quería. Non quero, e forno tampouco. No. Bueno, forno para a pizza, mía. Bueno, pero por capricho. De pura locura. Entonces, é unha pregunta moi arriesgada. Claro, causa moitos problemas, porque empezan, imos aquí, este día imos alá, este imos aquí, non teñen tanto traballo nin o que cuadra os horarios en Inditex, que empensa, este día libres, este día tal, este día cual, é moi complicado. Que bueno, que despois hai tamén, quero dicir, moitas veces hai moita xente que di, tengo la clave, que di, eu son máis lista co resto, e sei cal é a solución a este problema. E para que todos estemos contentos, que facemos? Mamá! Pa Nochebuena vimos comer eu, o meu home, os sogros, os primos do meu home, os tíos que veñen de Suiza tamén, e todas as primas da redonda. As segundas, as terceiras e as cuartas, todas as primas que temos por aí en diante, así xa non hai problemas. Pero metes toda a familia política, moitas veces, metes a familia política na casa de túa nai. E túa nai flipando. Que en vez de ter unha cociña ten dúas, a que ti non tens na túa puta casa en mesa dela. E ten que andar a facer de comer arriba e máis abaixo. Entonces, cal é a solución a isto? Sin divorcio vai estar complicado. É un problema, de verdade é un problema, pero é unha cousa que está pasando. Xa teño a solución. Cal é a solución? Isto vino en Londres. Bueno, tú en Londres e yo a California. Aí. Eu te fame. En Londres, non sei se foi en Londres ou en París. Bueno, polo mundo. Nos países concordantes de género e número. Sempre dijo mío, moi xa saber de memoria. Nos países nos que hai un ABC, non un periódico, nos que hai unha tabla de multiplicar que di 9 por 9 81, neses países que son chapó, Berlín, Londres, países que son ciudades, que son hombres, que son comunidades autónomas. Estes países que houve unha época que había camisetas co nombre. Claro, que non había unha camiseta que puñía Teo, nin Dodro, nin Lampai. No. Puñía London, puñía Berlín, puñía París, por que? É dicir, ti coixas a mellor a un veciño meu e diría que vou llevar a botar as fresas. Digo, a mellor vou te llevar merda de cabalo.
Ou chapapote, estou entre as dúas. E ti diría un londinense, que lle botas as fresas? E dixo o londinense, voulle botar un produto especial que hai que ten un pH... Pensaste que iba a dicir nata, verdad? Que iba a fazer ese chiste tan lamentable. No, coño! Pero ten un pH neutro que tal e que cual, e dirlle ao meu pai di, voulle botar merda de jaliño este ano. Botei de porco ano pasado e foi a mierda. Pero... Como o seu propio nombre indica. Claro, porque o parisino sabe que as fresas hai que botar e... Bueno, pois, sabes que hai en París? Que hai? Londres ou Berlín, nunha destas? No mundo. Non te molles as mans. Hai un autobús con cena. Perdón. Que está o señor cociñando no autobús e vai... Que ten que ser ótimo cociñando nun autobús. Xa me costa a min emparado. Un restabús. Un restaurante bus. Sí. Bustaurante. Bustamante. Tamén era bonito cenar con Bustamante. Vamos a cenar con Bustamante. Bustamante, abre as portas da casa. Entonces, cal é a solución perfecta? Autobús de restaurante e nin na casa dun ni da do outro. Imos dando voltas, imos á casa dun, depois imos á casa do outro, depois imos á casa do outro. No autobús restaurante. Hai que montar unha empresa de autobús e restaurante en Galicia po día de noite boa. Entón, onde imos cenar? A ningún sitio. Tranquilos que vengo arriba. A ningún sitio e a todos a la vez. Vengo arriba con Pepe Solla. Lévache por todos pola casa do teu home, pola casa túa, pola casa dos sogros, pola casa dos consogros, pola casa dos tíos, pola casa dos primos que veñen de Suiza, pola casa de todos. Vades cenando. É precioso, eso. E podedes beber o que queiras, porque podes deixarte na casa. Claro, a mellor caicho día de noite bo, a mellor caicho día 27 de decembro, porque tampouco é moi puntual o arriba, pero bueno, quero dicir, pasar vai pasar, máis tarde ou máis temprano, xa veremos. Oye, moi boa idea, Si a empresa de autobús se chama Arriba, porque vai para arriba, esta nosa ten que chamar Langostino. E pasa o autobús Langostino, jánchate e vas, en casa de quen? En casa de todos. E en casa de nadie a la vez. Claro, ese é o bonito, é unha metáfora preciosa, moi ben. Unha fantasía increíble. Outra genialidade de Carla Núñez. Es que eu jogaba con un fulano que esto era patético. Cando se marcaba un gol dun córner ou así, controla el córner. Sí, patada al balón. Centran e hai moita xente na área. Entón, cando marcábamos un gol de córner, e o árbitro dicía, metí número, para ver se o anotaban. Recordaches esta persona? Eu sempre iba, cando había duda no gol, e o árbitro dicía, metí o número 8. E a ver se o anotaba, porque lle facía ilusión, despois dicía, mira, metí 12 gols. E dicía, bueno, metería 6, pero... Ai, que joder, puta. Ai, que bueno. Vamos con outra mensaxe navideña. Vale, veña. Chan, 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 chan. Mensaje de su majestad Telegaita. Hostia, pero ao final foi verdad que viches o mensaje de Nadal, que sabes que hai un... Hai unha apertura, un opening como en Dragon Ball. Tolaba que empezara antes do mensaje do rei. Atravesei unha nube brillante, atravesei! Todas as ficcións empezan cunha cabeceira. E acabaron o opening de Son Goku. Onde estás dentro? É que iso... Hostia. Ese sí que tiña que dar o mensaxe de Nadal. Quen? Son Goku. Pero é de mentira. O rei é de verdade, logo. Eu pensei que era un fotograma. Claro. A ver, dá a mensaxe. Unha mensaxe. Algo que me perturba. Que me trae loco. Que nos consterna. Ben. Vamos a ver, hai un produto que se toma moito no Nadal que ten propiedades milagrosas. Eu estou comendo, non? E aquí acabo de comer agora e estaba recordando que comín hoxe e onte xa me dá ganas de vomitar. Entonces, entrantes que, por exemplo, na miña casa este ano deuxille por cortar rodajas de salchichón e de gordas, que é como, isto, como non vai haber comida, vamos meter cachos de queixo de así, que é como... Pero iso é unha técnica milenaria que usan os galegos, que cortan as rodajas máis gordas, porque así din, hai comida máis que dúas rodajas, pero non dúas rodajas que son así. Claro. Entón, é unha técnica que só os máis sabios saben utilizar. Comiendo rodajas de fuechazo, unha e outra, claro.
Entón, xa unha técnica, vamos. Sí, xa bo. Eu teño que vir da todo 12, pero chiquitito. Bueno, un caso. Non sei, bueno, eso, engantrantes aí como un animal, langostinos que hai xa que puñerlle as balderas ao plato, porque eso bótase po lado, vieiras aí hasta que teñas cunches para darlle ao orfe onde nos tierra, ameixas, que acabas de comer e estás, que yo non vou comer ni puta vida nunca jamás. Non quero saber nada de comer, xa empezan a decir, saca o turrón, saca nada, mete o fardo aquí, tira con todo. A brindar con pouco champán. E tomas aquel champán e de repente, hostia, entrache outra vez comida para dentro. O champán é o limpia tuberías dos ricos. Ti dá igual o que comeras. Tomas aquel champán, limpiache todo, previo 3 ou 4 arrotos, limpiache absolutamente Que son arrotos? Erutos. Fazen es que non son moi de Juan Flores, non moi arrotos. Entón, límpache todo o que ven sendo o intestino e venga o turrón del duro, o turrón del blando, que... Ainda lle dixo a tu hora, non sobrara un pouco cabrito, trae que vou repetir. Eu só tengo visto con mis propios ojos. Sí, e con mis propios dientes, así estou quedando. Que eu teño unha teoría dentro da teoría. Cal? Creo que dependendo o turrón que comas, vai ser a mierda que fajas ao día siguiente. Por eso tens que elegir turrón del duro ou turrón del blando. Pues bueno, esta teoría deixámosla para outro día, mellor. Sí. Entonces, ti botas aquel champán na boca, que ten efectos milagreiros. E volves a ter outra vez gana de comer e enchófarlle para dentro aí, veña aí panetone. Que bouses de moda, panetone, agora temos panetone aí, veña panetone. Que fai falta unha masa ben gorda e densa para dentro, vamos panetone. Turrón, non probache o turrón del almendro, pero xa comín o de 1808, pero é distinto, tes razón, trampa que non é o mesmo produto, son almendros con mel, non é exactamente igual. Entonces distí que o champán... O champán a min é como se me fixera unha limpieza de estómago. Eu tomo champán e venga, cero, empezamos de cero. Reinicias co champán. Sí. Por iso é a bebida das modelos. Claro, a modelos porque toman o seu champán e queda o estómago limpio e listo. Claro, non lle claro, fai falta claro. máis. E fai falta alimentarlas co champán. Limpian todo. Limpian todo. Ti tomas, xa dixo, limpian tuberías dos ricos. Ti tomas media botellita de champán, iba a decir unha marca, pero non conozco ninguna. Ti sabes o color, non sabes a marca. Tomas aí 3-4 copitas de champán e dices, ala, veña, fai mandoscopia que estou limpio de todo. Pois moi ben, parece moi ben a tua teoría. É unha teoría. Eu non teño teoría, eu teño outros discursos de Nadal. O meu vai de discursos hoxe. Queridos galegos e galegas, querido Telejaita. Querido. Bueno, é por complacer. Queridos todos. Por complacer. É que fun atrápame se podes. Sei moitísimas palabras, ora. A ver, di unha que teña máis de 4 sílabos. Onomatopeya. Ostra! Que eso é cando ves vir un coche e dis, oh, non me atropella. Vamos a ver. Quero mandar dende aquí unha mensaxe nestes tempos de amor para que haxa un pouco máis de comprensión e que non seamos tan... como é a palabra? Isto que non che gusta o que fai o demais. O sea, que se eu... que haxa un pouco de respeto, non me salía a palabra. Úsala pouco. Un pouco o concepto. Eu quero que haxa un pouco de respeto nestas épocas navideñas. Sobre todo cun tema que a mí me ten escandalizada, que é unha cousa que se me di que non se pode facer. Non se pode facer eso, non se pode facer eso, non se pode facer eso. E dixo eu, por que non se pode? Por que non podo cenar ou comer en Noiteboa, Navidade, fin de ano, en chándal? Por que? Non sei, explícame. Porque ti baixas, ti vas tomar uns viños cos teus amigos, porque é tradición, todo o mundo ten esa tradición. Ninguén ten outra tradición de ir a estercar unha leira, polo que sea.
Todo o mundo ten a tradición de ir tomar uns viños cos seus amigos antes de ir cear, perfecto, che postas aí, ben vestidito, con tu camisa, con tu tal, guapísima, perfecto, bien. Chegas a tu santa casa, que é tu santa casa, xa sabes que vas comer como un jabalí e diste, ui, este pantaloncito que puxen apretado estáme comprimindo o estómago. Vou ter que poñer algo máis floxo. E pos o teu chándal. Ou, en su defecto, o pixama. Eu son máis de pixama, se cadra. Pero ti pos o teu chándal ou o teu pixama e baixas para comer e dincho, ai, non irás cear así. Perdona, Mr. Pato MacPato. Como era o rico el tío Gilito? Perdonádeme todos. Que sodes os que me vedes todos os días en pixama na miña santa casa. Non podo estar en chándal ou en pixama en mi santa casa. Con xente que convivo todos os santos días. En este día santo. Por que non podo ir vestida como a min me dea a gana? Por que? E dicho, ai, vas comer así. Claro, como queres que coma? Que queres que baixe o traxe das burbujas de Freixenet? Póñome aquí en maillot e póñome a facer figuras elásticas en patinete. O que ten que ver eso con ir ben vestido? Porque leva moito brillo esa xente que fai así, que fai patinaje artístico, fai moitísimo, ten traxes así de brillo, de Swarovski. Que queres que me vista como unha persona que fai patinaje artístico? Como queres que me vista? Como un cantante do Combo Dominicano, como queres que me vista? Entonces, por favor, teñamos un pouco máis de comprensión pola xente que queremos comer cómodos e que queremos que a nosa barriga se expanda na cena, que para iso pasamos o traballo en facela, non? Ou, no seu defecto, en comprala, como fixen eu. Que fui ao restaurante e dixen, canto é? Pois dame, eu que non quero pasar traballo. É que trouxe a cena feita, pero eran 4 ou 5 platos que había que comer, e para iso teño que poñerme en pijama ou en chándal, porque en vestidito non me entra. Bien. Creo que quedou claro, non? Sí. Pois xa está. A mí, porque dixetes, vas tomar algo cos amigos e depois cambias e tal. A mí, sabes que me fastidia máis? O día de Nadal. Que te levantas, abres aquelas 3 porquerías que te trouxeron e é como, vas comer así? Sí. Voume cambiar para sentarme na mesa da miña casa. Para despois subir outra vez para a tua habitación e volverte a poñer en pijama. Home, pero ponte outra cousa. Que outra cousa? Unha escafandra. Que queres que me poña? Estou echando, mamá, déjame tranquilo. Si despois temos que ir meter as jaliñas. Quero che dicir. Despois vas baixar o que sobrou ao can. Pero cámbiate, non vayas con esa roupa. A ver, me cago en Dios. Isto que é como o programa aquel que había en Telecinco, que estaba Pelayo ali e dicía, che, cámbiate. Non me vou... Eu non son como o cantante da orquesta, non me sei cambiar de roupa en 5 minutos. A mí lévame tempo, é traballo, é dame frío. Dame frío cambiarme de roupa. E sobre todo a mí o que me acaba que me apreta a barriga. Coño, non? Pois, se non entras non é, Eu asumino. Eu non. Pois eso é, que por favor, deixemos a xente comer en pixama e en chándal. Este é a miña mensaxe de Nadal. Sí. Que non pasa nada. Que imos comer igual e imos non ser simpáticos ca xente igual, non é polo chándal. Que hai xente que che di, ai, estás moi mala cara, é que claro, vestiste teste que vestir ben. Mira, a mala cara non se me quita vestíndome ben, Eso non é culpa de que non este arreglada, a mala cara teño igual. Eu creo que é todo unha trama do Séfora. Me cago en Dios. Non lo había pensado. Creo que o que queren é que te andes cambiando para 5 minutos, que te maquilles... Que compres o pintalabios, la crema hidratante con brilli, el serum para el pelo, e todo para cenar 5 minutos con tu santa hermana, con tus padres e con tu abuela que te vieron el culo 20 veces. E aparte que che venden... Que te cambiaron de pañales de toda a vida. E aparte venden xo desmaquillante. Entonces, doble ganancia. Levantas, te maquillaste para desmaquillarte ás 4 da tarde. Non caer na trampa do Séfora. Hijos de puta. Son las trampas del Séfora. Séfora. Están facendo todo isto para que compremos porquería e perfumes, que esa é outra. Non me vou meter no tema dos perfumes. Botar perfume para dormir co teu home, pero vamos a ver. Por favor. A non ser candapeitos, non ten sentido, non? Eso é todo un engañabobos.
Canta máis kombucha beber, máis lle das de hostias á mesa. Non sei se será... Mira, pois hasta é unha lástima se me acordara antes botarlle algo, pero... Eu quero lle mandar unha mensaxe a unha minoría silenciosa. A quen? A unha xente que ten un problema que eles moitas veces non son conscientes, porque esa cousa de que non és consciente, que hai en Galicia moito disléxico de regalos. Disléxico de regalos. Esta xente... Complicouse a palabra disléxico? No, disléxico. Eu falo moi ben, inda que leve aparato, porque estou acostumbrado a comer moita mierda no traballo e sei falar con mierda na boca. Entón, hai xente que é disléxica de regalos. Que é esta enfermedade? Que moitos se preguntarán, que é esta enfermedade? What time is it? Pois isto é que ti, por exemplo, tes un marido que en principio é normal. El levántase, dúchase, vai para traballar, se é unha persona funcional. Quero dicir, el queda para xogar ao fubito ás 4:15 e ás 3:30 xa está dicindo, marcho que teño fubito, diste. O sea, bien, ve un número, sabe ler o reloj incluso de agullas, o sea, él, bien, é unha persona funcional, sacou o seu carné á primeira, ten o seu traballo, todo, dile que vai polo rapaz a karate, el vai polo rapaz a karate, volve co rapaz, porque podía ir a vir sin él, pero non acorda ya, no, e sabe cal é, diferenciar dos outros, o sea, é unha persona que diste, hostia, chapó por él, 10, sábeme facer todas as cositas. Temos el listón un poquito bajo, pero sí. Bueno, ti dille dereita, dille esquerda, azul. Tampouco lle pido máis á vida. Bien, eso que é unha persona tal, pero el ten un problema que é disléxico de regalos, el non sabe. Porque a dislexia, o último que se dá conta é uno mismo. Que é a dislexia dos regalos? Que ti dirlle ao teu hombre, ai, Dios, un abrigo negro largo por debaixo das rodillas. Que gana tiña eu dun abrigo largo por debaixo das rodillas. Ai, vin en Zara un abrigo largo negro por debaixo das rodillas. E che jodía 25 e abres ti ali a tua air fryer. E diste, claro, el quería me comprar un abrigo largo, pero é disléxico de regalos. El foi á tienda polo abrigo negro e pensou que a air fryer era o abrigo negro. Foi a dislexia que lle cambiou os conceptos. Porque ademais está convencido de que acertou. Sí, e mira, che dixo, que? O que querías. Sabes tú que levas dicindo que tu irmán ten un air fryer e que é unha puta mierda e que ti non pagabas un peso por ela? Aí la tienes, te la traje yo, el jefe. Faste un regalo buenísimo porque tens que alegrarte que é un regalo para todos, non só para ti. Es lo que yo quería, algo que disfrutedes vos. Era o que eu quería que me regalaras. Porque aparte de disléxico, me que tamén eres un hijo de puta. Entonces, o disléxico dos regalos, que é unha enfermedade silenciosa, que é dicir a toda esa xente que non lle teñades en conta. Eles falo con boa intención. Que ti ao mellor querías unha raqueta de tenis e chegouche un disco para a desbrozadora. Pero el quería a raqueta de tenis, o que pasa que a dislexia levoulle para outro lado. Claro, porque dicía el que está pensando, que facía os miércoles ás 10 da noite, que facía os miércoles ás 10 da noite, e non lle acorda o tenis, acórdalle que desbrozas. Non, ele acorda o tenis, pero a súa cabeza ten as neuronas... Porque ti non desbrozaches en tu puta vida. Claro, pero ele pensa tenis e colla desbrozador, sin darse el cuenta. Non é que ele non pense en ti, nin lle acorde o que che gusta, nin sepa nada de ti, e lle importas unha mierda. Non, é dislexia. É que ele vai a por un regalo e... É verdad, é un problema como outro calquera, e estamos con todos vos. Sí. E pedimos un pouco de comprensión. E sobre todo no tema... E sobre todo pedimos un pouco de comprensión, e sobre todo, ti que regalo. É que o problema da dislexia para regalos, que realmente o enfermo non é o que sufre. ¿Sabes? É como a diarrea explosiva. Quen sufre non é realmente o enfermo, sino os que están ao rededor. Entón, é desas enfermedades que hai que estar tamén cas vítimas que non son os enfermos propios, senón toda a familia. Así que un saludo moi grande para todos os que teñen un disléxico de regalo na casa, non lle tomara mal, seguidelle zoupando porque iso ayudalle, podelle quitar a hostias, pero bueno, nada, era iso. Pois parece moi importante este mensaxe. Sí.
teño unha acidez que bota para atrás. Non volvemos a gravar o 25, Pero non terás diarrea explosiva. En principio non, pero tampouco avisa ao ser explosiva. Fixámoslo aquí. Sí, Dou chuva con bucha. Porque ademais, puxéchesme, claro, como non é a miña casa, eu non lle toco aquí a nada. E puxéchesme unha estufa de butano, zoupando no lombo. E levo sudando unha hora como un cocho. E truque comigo, gordo que estou, a estufa nas costas. Pero bueno. Pois bueno, vamos a deixar aquí, vale, por prescripción médica. Sí. Que bo Nadal a todos. Bo Nadal a todos. Felices festas. E que seades moi felices. E a Con ver, todo o que e a ver podades. se podemos gravar outro todo, que non pase tanto tempo. Sí. Esperemos que non estea todo mal. Ai, que cierre. É que soy unha poeta. Venga, chau, Sigi. Chao, Sigi. No, por mí xa estaría. Por mí xa estaría. Aquí, Choki e chao, Sigi.